you Hoxe imos comezar a tempada cun novo programa que baixo o nome da conversa irá dando a coñecer aos novos políticos lucenses e lugueses alguma, como no caso da nosa primeira convidada que xa se someteu ás nosas preguntas este mesmo ano aínda que con un cargo diferente pasou de vicepresidenta da deputación a alcaldesa de Lugo Falamos de e con Lara Méndez Boa tarde, Lara Hola, boa tarde Hola, benvida, alcaldesa Na última e eh, primeira eh, vez que estuvo vostede aquí, eh, preguntámoslle eh, se si prefería seguir na deputación ou irse ao concello, e vostede eh, respondía que era un reto novo ir ao concello e que encaraba, encaraba con moita ilusión. Eh, mantén esa esa declaración. Si o reto sigue sendo novo, a ilusión e toda, as ganas tamén, e afrontamos pois, pues, este novo reto con moitísimas ganas de impulsar a cidade, de seguir na línea que viñamos eh, facendo e traballando desde o Concello, de poñer a Lugo no mapa eh, na esfera que lle corresponde. Creo que estamos a traballar en esa línea, e a verdade, con toda a ilusión do mundo. Bueno, vostede é un pouco unha alcaldesa a forza, posto que inicialmente todo o mundo creíamos que podría ser eh, presidenta da Diputación, inicialmente todo indicaba que ia ser así, de momento unha serie de circunstancias eh, catapultaron a, a alcaldesa en aquela mesma eh, resposta decía que eh, vostede eh, podría ser mm, teniente de alcalde, que era o máis lógico, pero eh, todos sabíamos que eh, o que vai de segundo eh, na alcaldía para a alcaldía de Lugo acaba sendo eh, presidente da deputación como pasou no caso de eh, de Xosé Ramón Gómez Esteiro, como anteriormente eh, Cacharro Pardo, etc. non? Esa era a inicialmente a proposta, eh, logo eh, remata vostede como alcaldesa, e eh, que pasou en todo cal é a súa explicación, non? Porque Coñecemos os medios de comunicación e, e supoño que moitas persoas coñecen en varias versións da daquel que pasou en esas 48 horas que cambiaron non digo o mundo, pero que cambiaron a política local. Hombre, eu en primeiro lugar gostaria de matizar que isto de alcaldesa forza en absoluto, con un orgullo e unha satisfacción tremenda e que ademais creo que a todo o mundo pois pues, poderia sentirse de orgullo o feito de poder gobernar a cidade onde un vive onde está pasando os últimos anos da súa vida, co cual unha satisfacción tremenda, iso vai a por diante. Segundo, evidentemente non era a primeira opción, dado que tiñamos un candidato en cabeza de lista, que era o señor López Orozco, que queríamos que seguira na Alcaldía de Lugo para que seguira con ese traballo feito durante hace seis anos, que creo que foi o mellor alcalde que tuvo Lugo, e puxo a Lugo e lle deu un giro de 180 grados en evolución e crecemento e desarrollo. Dito isto, evidentemente, eu iba segunda na lista de Orozco con intención de chegar ao goberno, con intención de ser esa primeira tenente alcalde, por xa digo, tiñamos o noso candidato, era a nosa opción, pero o señor Orozco, en un afán de generosidade tremenda pensando primeiramente na súa cidade, segundo, pois pues tamén o seu partido, decidiu ter un paso atrás porque había imposicións por parte de outros grupos políticos pedindo pois pues, a súa renuncia. Entendeu que era o mellor, sobre todo xa digo pola súa cidade a que en tanto quere, que en tanto adicación lle fixo os últimos eh, anos, os últimos daza seis anos. Eh, se si a opción foran outra, pois pues, se poderían abrir outras eh, vertientes, outras variables. Nos, eh, o que decía sempre, que nosa cita electoral primeira que tiñamos eran as municipales e aí se escollían os gobernos municipales e foi o que fixamos en esa primeira opción. Okay. Eh, vostede dirixe un equipo político eh, que ten unha gran parte de, de herdanza, polo menos no tocante, a confección do propio goberno e eh, do anterior candidato. Eh, cambiaría algo? En absoluto, temos un gran equipo. Orozco fixo un equipo pensando en tocar todos os sectores, en chegar a todo a población, pois pues, xente nova, xente de distintos sectores, xente máis maior, xente máis experimentada en política, xente que ven con unha profesionalidade, con un campo profesional moi experimentado e menos en política, pero ao final o que facemos é facer un grupo compenetrado, un grupo que nos complementamos uns con outros e creo que temos un gran equipo para un gran traballo que temos por diante. Eh, bueno, sempre se fala eh, de, de sobre todo cando eh, son, eh, sucede un partido político ou outro, todo, todo o malo que sucedeu eh, é a herdanza recibida, non? O sea, eh, se, si, por exemplo, no, no, goberno da Coruña atópase as mareas onde non hai, según dicen, ningún, ningún chavo para facer nada, sempre se botan valor fora. En eh, este caso, eh, que vostedes sucede a, a unha persoa do seu propio partido, é, eh, encontrouse con algo que non contaba, con algo que dice, menudo embolado teño ahora aquí. Non, temos unha gran herdanza que é a herdanza que deixou o Partido Socialista durante as seis anos de goberno que foi eh, ser a primeira cidade en inversión en gasto social a quinta de toda España, é o compromiso manifesto que había por parte do Goberno que nos tenemos intención de seguir. Temos eh, un concello pois, pues, con moitas eh, cuestións realizadas, outras pendentes, evidentemente. Temos un programa electoral co que nos presentamos e o que queremos levar adiante. E hai pequenas cuestións que hai que ir eh, sacando que xa estaban iniciadas, que temos que ir terminando de, de ejecutalas, pero que xa estaban iniciadas na época anterior e ao final é o que temos pois pues, é unha ardanza moi impositivo, unha ardanza con un gran traballo feito e por moito traballo por facer, porque as cidades, como ben sabemos todos, son cidades, son entes vivos, dinámicos, cambiantes e o que temos é que ir adaptándonos pues, aos esos cambios, a esa realidade eh, da cidade e que temos un gran reto e un gran traballo por diante cree vostede posible gobernar, digamos, con comodidade, con oito eh, concelleiros de 25, eh, cando o PP ten nove? é posible traballar, de feito estamos traballando, estamos traballando oito concelleiros que temos eh pois pues, todos de asignacións de de áreas e competencias, o que se necesita pois pues, é moita dedicación, esforzo e o están a realizar as oito persoas que conformamos o o goberno, pois pues, estamos a dedicar moitísimas horas, moito traballo, moito esforzo, pero como as ganas e a ilusión priman Estamoslo facendo, pois, eh con moita facilidade dentro evidentemente da carga de traballo que que hai, pero se está a realizar, se está a realizar un bon traballo. de todos os xeitos, está claro que que, bueno, eh hai acumulado moita tarefa en en pouca xente, non? O sea, eh hai algunhas concellerías que teñen eh doblan case o traballo que facían que facían antes. Isto eh que inicialmente parecía que, que se iba a mañar con Lugo Novo e que logo quedou, quedou todo de momento en, en auga de borracha, hai unha posibilidade. Cal foi a, a, a cuestión última que, que deu o traste con esas negociacións? Ben, nos eh, tomamos posesión, a miña investidura foi gracias, foi posible gracias por os apoios de Lugo Novo e do Bloque Nacionalista Galego, con eles intentamos chegar a acordos de goberno, a nosa intención é que formaran parte do goberno para levar un goberno pois, pues, máis equitativo en canto ao reparto de, de áreas e eh, cada un pudera profundizar moitísimo máis nas áreas. Pero digo que o suplimos con horas de traballo e se vai facer igualmente e atender igualmente todas as áreas. Pero, como decía, nosa intención era chegar a, a puntos de acuerdo. De feito, eh, co Bloque Nacionalista Galego, nas primeiras reunións que mantivemos, o, a cordialidade, o grado de compromiso foi total. De feito, as propostas que nos poñían riba da mesa nos asumíamos, asumíamos no 100% e de forma unilateral, despois de haber celebrado unha asamblea, decidiron non formar parte do, do goberno. Cuestión que non entendemos, nin comprendemos, porque cando un se presenta a unhas eleccións é con afán de gobernar, non, non con aspiración de quedarse na, na oposición, sobre todo, ademais, se si ten a porta aberta para poder facelo, pero que evidentemente respetamos. E por outra banda, eh, chegamos tamén eh, a puntos de acuerdo con Lugo Novo, de feito as propostas que les poñían en da mesa nos asumíamos las, pues non 85-90% do que nos propoñían, entendendo que esa parte que non asumíamos era porque non tiñamos as competencias e co cual non podíamos facelo por falta de presuposto, porque ademais eh, por un tema de legalidade non podemos asumir competencias impropias. E por outro lado, pues, había un par de cuestións que eran desde o noso punto de vista inasumibles porque eh, se escapaba un pouco pues, o ámbito eh, municipal non competencial en, non se refiere tanto a competencial pero bueno, que non era eh, asumible desde o noso punto de vista pero bueno, en todo caso solventable pero despois eh, chegamos tamén pues, a unhas diferencias pues, eh, o quizás o detonante foi a condición de poder de incluir un veto nas xuntas de goberno. Non? Eso nos parecía, pues, evidentemente, un pouco forte porque podemos discrepar, discutir, non estar de acuerdo nun tema, e eh, chegar a puntos de acuerdo ou non, pero a condición de veto nun Estado democrático, pues, a verdade é que non sona moi moi ben, no? eh, foi quizás o detonante de non poder chegar a acuerdos para eh, que fructificase ese goberno. Sí, claro, evidentemente non pode non pode ter unilateralmente unidade lateralmente forza política o veto menos con tres eh, concelleiros a vetar a ao todo o goberno municipal, pero eu falando con xente de Lugo Novo dixeron que bueno, que eso máis ou menos o tián solucionado, pero que o problema era de fondo, era un pouco que non había suficientes recortes, non? Que, que, que quedaron case que a 300.000 euros ou unha cousa así. Por eso a mí me chocou muitísimo decir, bueno, o sea, toda unha negociación e se, e, se, e se vai ao traste a entrada do goberno que, que además creo que é importante sobre todo desde o punto de vista de ter unha estabilidade ainda que non total unha estabilidade eh, dentro do goberno non é o mesmo estar con oito e o PP con nove que, eh, que con once non? Eh, que posibilidades hai de retomar esas negociacións? Mire, eu xe digo de primeiras que si eh, mentras exista o término veto de por medio non vai haber eh, ninguna o feito de que falaba ahora falando das reducións, eu creo que ese non era ningún escollo, porque de feito dese conta que pasamos de ser tres forzas a ser seis. E ainda así fomos quen de, re, de, reducir en casi 220.000 euros anuales, o que significa casi un millón de euros na legislatura. Que ademais, se dixemos, anunciamos que íbamos a destinar a fines sociales, a servicios sociales. Co cual, creo que a reducción é moi importante dándose conta de que duplicamos. E, además, partindo da base que non sempre defendemos que as persoas para poder facer un traballo digno teñen que ter medios, teñen que ter recursos humanos, teñen que ter recursos materiales, teñen que ter eh, recursos económicos tamén para poder facer un bon traballo, sexa no goberno ou sexa na no oposición, que, ademais, todo o traballo é importante. Un para ejercer o goberno e facer eh, marcar as directrices do goberno e outras para controlar e fiscalizar o traballo de, de goberno. Os dos somos complementarios e necesarios, pero necesitamos recursos para poder facelo. Tuvemos outro modelo, no que non había oposición, non, non que non había recursos para poder facer o traballo e non nos foi moi ben aquí durante 40 anos. Eh, no seu partido eh preferirían antes a BNG que a Lugo Novo eh para gobernar. Nos non falamos de preferencias, nós eh falamos de mm, ideas, de políticas de esquerdas, en ese caso tanto Lugo Novo como o BNG pois son partidos de esquerdas que defenden as políticas de esquerdas, de esquerdas progresistas, esa é eh, a, a, nosa, a nosa filosofía, a nosa línea argumental, é dicir, nos, eh, os pactos iban a ser basados nun, nun acordo programático, acordo programático con líneas fundamentales de que cidade queremos, a donde queremos ir, sabendo o punto de, de partida, co cual, en, eh, a priori, pois nos estábamos falando con esas dúas forzas, incluso de coa posibilidade de formar un tripartito, co cual non era cuestión de, de preferencias xa digo, unhos de forma unilateral decidiron non entrar no goberno e outros, mentres exista a palabra veto, eran, eran máis de outro tipo de modelo non? De, de goberno. Eh, vamos a cambiar de tema, a falar un pouco da cidade. Eh, eh, ahora, en este momento, non existe. Eh, e o problema eh eu que non era moi defensor da hora, non? Porque me veía, bueno, de algún xeito xa pagas o imposto de circulación, porque vas a ter que pagar outro imposto por aparcar na rúa, pero a realidade é que eh isto implica un caos absolutamente. A xente colocamos o o o auto ás 9 da mañá e vamos por el ás 12 da noite. Non? Por lo tanto, é necesario un un algún control, algún tipo de control, regulación dos aparcadoiros para que haxa mobilidade e todo eso. Estos días está vendo a controversia entre a oposición e o propio goberno de cando se vai a impoñer, etc. etc. E, evidentemente, vai se volver a instalar. E, darás en concesión ou será unha, unha, municipal, unha remunicipalización, por decirlo de algún xeito? Que, que, que proxecto teñen sobre eso? Mire, non sempre falamos de intentar remunicipalizar eh, algúns dos servicios que temos eh, Eh, que non temos eh, levados desde un municipio directamente ¿no? pero evidentemente todos non podemos primeiro porque temos as propias limitacións que nos eh, impoñen desde, desde Madrid a través desa modificación da lei de base de régimen local que impiden pois, pues, o feito de ir a aumentar a personal e as contratacións co cual estamos moi limitados dentro das posibilidades, xa digo, iremos a remunicipalizar servicios, pero non podemos ni iniciar con todos a vez, ni facelos todos a vez, non? Entón, hai un servicio que é máis fácil de remunicipalizar en algún caso, ademais, nos parece máis ventaxoso polo servicio que realiza en sí que non é o caso do sistema ahora que estamos a traballar para elaborar a, a a ordenanza reguladora, así como a ordenanza fiscal, e a súa vez xa co pliego para eh, poder licitar este servicio xa sacarlo de adjudicación co cual este servicio non se vai a remunicipalizar esa intención do goberno, sino de poñela a, en marcha para un pouco regularizar a movilización, a mobilidade que é eh, o que realmente nos interesa, non? Que haxa mobilidade e regularizar o aparcamento para darlle fluidez, sobre todo nos, nos puntos máis eh, conflictivos, ou ben entendido o de conflictivo, sino os puntos máis interesantes, como son zonas comerciales, zonas onde se realizan trámites administrativos, estamos a traballar para que no espacio máis corto eh, posible podamos novamente ter implantado o sistema ahora novamente, porque además sempre dixemos desde un principio que esta era unha medida temporal, para darlle solución e adaptalo pois pues, á nova realidade da cidade, falaba antes que as cidades son eh motores vivos, dinámicos e que eh como tal Pues van evolucionando. estamos a falar dunha ordenanza do ano 91 que evidentemente estaba desfasada e soleta para a realidade da nosa cidade en estes momentos. Por iso estamos a traballar para intentar acortar os plazos. Ora, estes eh, partidos que o poñen entre dito e cuestionan no seu programa electoral falaban de outra cosa falaban, e non um, propoñían nin plazos nin, nin unha cuestión o que piden agora tamén de surrogar aos propios traballadores tamén volven a ir un pouco a remolque dado que nos eh, ahora falo un pouco de memoria, pero quero recordar que fixéramos o anuncio de como íbamos a afrontar o sistema ahora un xoves e o luns estaba reunindo meu cos eh, traballadores do sistema ahora para explicarles eh, os motivos que nos levaron a esa decisión, en que punto estábamos, como estábamos a traballar, cal era un pouco a planificación que tiñemos e a intención de subrogar aos traballadores para darlles pois, pues, un pouco de seguridade nunha situación evidentemente para eles inestable e complicada, que iso non o discutimos eh, ninguén. Pero isto xa foi, xa digo, o lunes seguinte de dar eh, a conocer a implantación do sistema do sistema ahora, cual bueno, pois pues que veñen ahora falando de que teñemos que surrogar os traballadores, Vale. Nos encanta que se unan tamén a proposta que fixo o goberno no seu día. Como valora vostede o sistema fiscal progresivo que ven de reclamar a alternativa a de esquerdas para o vindeiro ano? Pois hai ideas que son moi boas e que teorizar é fácil, e sabémolo todos, leválos a cabo moitas veces é moi complicado. Primeiro, hai algunhas tasas que temos que subir por lei, que xa non é voluntade do goberno de turno se se suben ou non se suben. Hai algunhas que xa por lei hai que subilas. A nosa idea é congelar todas aquelas que, que podamos mirar, estudiar a posibilidad de algunhas de facelas progresivas en función da, da renta, porque evidentemente sería algo bon, ¿sí? porque non é o mismo pois, pues, que lle pidamos pois, pues, un esforzo pois, pues, a unha familia con uns ingresos que non a outra que eh, pois, pues, dificilmente pode chegar a fin de mes. E intentar de todas formas congelar eh, sin subir as que podamos e outras incluso reducilas. Estamos xa a revisar varias delas porque entendemos que son excesivas porque houve pues, a mellor un mal plantexamento no seu so día ou unha mala interpretación que a veces tamén eh, pues, pode ser esta a realidade e o que queremos é, eh, bueno, pues intentar mm, non in agravar máis a situación económica que están a pasar moitas familias polo incremento. Pero bueno, isto de eh vamos a facelas todas progresivas, pues evidentemente é moi complexo, non se pode facer de un día para outro, é eh, menos eh con un período tan pouco de de tempo, non? O cual é pues bueno, a idea está moi ben e eh, os brindis a sol pues son fáciles de facer. Sí, porque eu, eh, no sitio que está vostede hoxe, das últimas entrevistas que fixemos fora o exalcalde a José Clemente López Orozco, lle plantexaba iso eh, un pouco arrimando asco a miña sardinha, eh, por, a miña casa, tiña un valor no momento determinado, cando veo este boom, eh, todos incrementouse, o Estado incrementou as taxas, incrementou nas, o Concello, e eu plantexaba que unha casa que valía antes eh, 200.000 euros, o mellor se eh, tasada uh, por unha empresa eh, de, de tasación uh, que che valoraba no 2005 en 200.000 sí. euros, se agora pides que che valoren o piso, o mellor vale 100.000, non? A cuestión, eu lle plantexaba a, a Orozco, día eh, hai marxe, porque hai, hai, un tramo evidentemente que é estatal, que non se pode eh, baixar, pero hai marxe no concello, no tramo do concello, para, para reducir aos lucenses e as, lucen, e as lucenses as, eh, eses tramos que se viron incrementados no momento de boom e que neste momento as cousas non valen o que valían. Sempre hai margen e tamén é certo que cada un ten que asumir despois as competencias. Nos podemos eh, ir a unha revisión, pero a revisión non se vai ser sobre o valor catastral. En todo caso, habría que ir a unha revisión do valor catastral para poder incidir nosotros en subida ou baixada de, do imposto correspondiente que en este caso sería o IBI, ¿no? do que estamos a, a falar. Pero eso xa é un tema de ir a unha revisión do valor catastral e que ao mellor eh, sería necesario porque evidentemente, igual que foron a alza nun momento dado porque había eh, esa demanda co cual incrementou o precio pues, eh, como toda a lei de oferta de demanda en este momento a situación é completamente distinta pero habría que ir a outro tipo de, de revisión que a mellor xa se escapa tamén un pouco do ámbito municipal, ¿no? pero bueno que en todo caso son cuestións que creo que está ben que se queden e que se poñan encima da mesa para empezar a, bueno, pues a ver a posibilidade de, de, de estudiar ¿no? e eh... Gardo a sensación estes días que, eh, bueno, eh, durante agosto a cousa estuvo máis ou menos eh, tranquila, non moito porque están as eleccións aí, pero ora, en, en, a partir xa do 1 de setembro, na, na, na redacción recibimos moreas de, de, de presentacións de, de, de cuestións ao goberno municipal, eh, Lugo Novo pide, BNG pide, Cidadáns, eh, PP, todos. Eh, parece isto un pouco casa romaría dos milagres, non? Donde se poda solucionar. Cando vostede ve todos os días na prensa, o que presentarán por, eh, por medio de, de propostas, etc., etc., é posible cumplir todo, todas esas demandas dos partidos políticos pensando en que hai que aprobar eh, unos presupostos para o ano que ven. O sea, dará vostede eh, a feito eh, máxia para poder eh, levar a cabo todas estas cousas que un momento determinado pois, pues, eh, lle dirán, oh, se si vostede non me apoia isto eu non vou apoiar os presupostos A varita mágica non a teño a miña labor é falar con todos os grupos políticos, intentar chegar a acordos para aprobar os orzamentos os orzamentos son unha ferramenta moi importante como ben saben, para a ter eh, proyección de, de futuro, en ese caso estamos a falar de en que e como vamos a gastar o orzamento que temos para 2016, co cual é unha ferramenta creo que importante e moi seria. Non? Por eso esa seriedade, esa rigurosidade a que llevamos a pedir e exigir tamén os partidos da oposición, que non aquí non se trata de facer brindis o sol, que saberíamos todos e poderíamos todos, porque moitas desas propostas poden ser brindis o sol, porque todos podemos teorizar, todos podemos decir eh, cuestións que podemos o que queríamos levar a cabo, pero tamén hai que decir, se si se fai tamén responsable a proposta, tens que decir eh, cuantificar, o coste da mesma e decir de onde sacamos, porque, claro, o orzamento é o okay. que... entonces para poñer de un lado, se non está presupostado, hai que sacar de outro, co cual a mí me gustaría que a veces as propostas viñeran eh, máis eh, documentadas, e máis estudiadas e máis profundizadas, porque, ademais, para iso tamén teñen eh, os medios que se puxeron a disposición para que puedan facer tamén ese traballo. E si nos gustaría que viñeran máis documentadas e máis traballadas en ese sentido... <coughs> Porque, xa digo, detrás dun proxecto hai un orzamento, detrás do orzamento hai unha partida orzamentaria de onde sale. Se si non está presupuestada, habrá que sacarla do outro lado. Por iso que eses mindes ao sol son, a veces, en moitos casos, demagógicos. Nos vamos a pedir xa seriedade e responsabilidade que aporten, evidentemente, que faen as súas aportacións, de onde creen que deberíamos de facer incidencia, tendonos dúas premisas eh, principales e fundamentales nos orzamentos, que vai a ser a inversión en menestar social, en políticas sociales, en servicios sociales, porque na situación complexa e difícil que estamos a vivir ten que ser unha das prioridades que ten que ir aparellada e traballando paralelamente en políticas activas de emprego para que cada vez sexan menos as persoas que teñan que facer uso de esos servicios sociales. Porque se si unha persona ou familias que non eran familias medias, que non eran potenciales usuales eh, de, dos servicios sociais, en este caso, debido a situación agravante que temos socioeconómica, pois pues, desgraciadamente están vendo que son eh, usuarios dos servicios sociales, co o cual temos que intentar que esa xente pues, poida ter forma de vida para que non teña esa dependencia dos servicios sociales. Pero paralelamente, esos son os dos eixos onde vamos a traballar e eh, políticas activas de emprego que pasa por fomento de cultura, do turismo, de buscar as potencialidades intrínsecas que temos na nosa cidade, as riquezas que temos na nosa cidade, para aí buscar nichos de mercado e buscar pues, eh, posibles eh, postos de traballo que se poidan generar a través desas de riquezas que temos, non? Imos agora eh, con esta crise do sector lácteo que asolaga a provincia de Lugo e eh, os tractores levan unha semana estacionados na rolda da muralla parece que os veciños entenden perfectamente esta situación e que están tendo pois moita paciencia e solidaridade. Acaban de sair os sindicatos eh, da reunión, a delegación lucense da reunión co presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijó. O goberno autonómico bota balóns fora cara ao Ministerio eh, de, de Agricultura, cara a Unión Europea, pero que o que é o goberno galego pois non sacaba non de comprometer eh sólidamente con esas propostas tema se pode facer máis eh hai un desinterese eh, por parte das administracións. A miña opinión a teño clara en ese sentido, dice, sempre se pode un, un comprometer, sempre pode buscar os mecanismos, non? Dentro das competencias de cada quen, que evidentemente son as que son, pero sempre se pode facer máis. En ese caso, por exemplo, implantar a figura do mediador, creo que sería moi eh, positivo para, eh, cando menos, manter unhos eh, precios por riba do coste de produción o que non se pode exigir a un gandeiro é que cobre menos ou cobre por debaixo dos costes de produción porque estamos abocando o peche. Non podemos tampouco decir que apostamos polo rural, polo rural e que queremos fixar poboación no rural cando e miramos para outro lado ou cando non estamos apoyando de maneira contundente e clara ao noso rural, porque decir que se nos escapa, que non temos competencias e que non podemos facer máis non é darlle solución. Sempre se pode facer máis e aparte, decir, sería incomprensible pensar en Lugo cidade, en Lugo provincia, en Galicia sin pensar no rural. Dese De conta que en solo en Lugo cidade temos 200 explotacións. 500 persoas que viven de forma directa dos postos que generan esas explotacións, máis todos os postos que generan de forma indirecta, máis o feito de estar potenciando que a xente viva no rural e do rural, porque ao final queremos manter o noso rural, manter esa riqueza paisajística que temos, manter esa riqueza cultural que temos, pero estamos obligándolle a xente a non poder vivir no rural e do rural, co cual eh, para nós, para os lucenses e para os galegos, E non podemos mirar por outro lado, por eso a situación pues, é caótica na cidade eh, pero eu quero aproveitar a ocasión tamén para agradecer a toda a ciudadanía, a todos os lucenses, pues, esa cordialidade que están tendo, esa comprensión que están tendo, esa incluso defensa que fan tamén do sector agrario, a pesar de non vivir eh, directamente do rural, nin indirectamente, non? pero a xente está concienciada sabe que si as persoas que viven das explotacións do rural, do sector leiteiro, lles vai ben, a eles tamén lles vai ir mellor. Co cual, creo que están concienciados, se empatizan coa causa, e por eso estamos eh, Mm, levando pues, esta situación caótica dunha forma armónica, non? Sí, eu creo que unha das cousas eh, que se pode, polo menos, eu tiro desta toda a folga, eh, de todo este lío, porque é un lío importante para a cidade de Lugo, non? Eh, pero eu saco unha consecuencia moi positiva, e é que, por fin, sabemos que podemos peonalizar a muralla. Non hai ningún problema. O sea, deixando un carril... Estase eh, circulando por ela. De, por eso, deixando un carril de emerxencia e para servizos, tranquilamente se podría e cambiaría moito Lugo eh, non sei que parece esta proposta eh, cambiaría moito Lugo tendo terrazas ao longo de toda a muralla que se pudera ver con a superiluminación de de caro, por, por exemplo, o turismo non? porque parece ser que, e é verdade que aínda que sí, pero eh, eh, xera algún un tipo de problema non está sendo demasiado conflictivo o sea, de que todos os detratores de que a muralla non se pode penalizar porque eso implicaría un caos o circulatorio creo que, que non é así, non? Hombre, eh, eh, eu creo que facer esa valoración ahora mismo por esta situación puntual na que a xente está concienciada, está implicada coa causa e que ademais eh, se lle pedeu tamén, e eh, incluso desde o Concello, pues, a posibilidad de utilizar vías alternativas, pois pues, eh, é certo que eh, eso axuda non a que se vexa con normalidade a poca fluidez que poda haber na, na ronda que se digo se circula, se sigue utilizando pero de todas formas eu creo que eh, dito isto, vamos a, a outra parte. Creo que, eh, primeramente, teremos que acabar de patronizar o centro da, de Lugo, dentro de Murallas, que todavía nos queda alguna pequena zona. Queda pouco, pero queda alguna pequena zona. entonces vamos a ir paso por paso. Eh, evidentemente, eh, Bueno, es unha, unha cuestión que se pode estudiar, que pode quedar aí en riba da mesa para bueno, futuras fases non de peatonalización que realizaremos en este mandato. Pídolle unha valoración destes de primeiros meses de goberno. Pois pues a verdade é que a valoración eu non podo decir outra que positiva pola experiencia que estou tendo, eh polo equipo eh maravilloso que está traballando arreo e eh, dedicándolle moitísimas horas para que funcione con con total normalidade o concello a pesar das eh, excepcionalidades que temos eh pola boa acollida que estou tendo da ciudadanía, pola boa colaboración Eh, a todos os niveles, pois, dos distintos colectivos con os que nos estamos eh, xuntando, cos que estamos tendo estes primeiros contactos, coas propostas en positivo que están a realizar, coas críticas constructivas que están a, a realizar. Eh, a verdade é que non podo ter máis que palabras de, de elogio e eh, de, de moi boa sensación nestes primeiros meses dentro desta vorágine que supón a gestión dun ente local. Ben, eu pollo xa a derradeira tamén e vou falar do San Freilán que, bueno, estamos recibindo as primeiras informacións do San Froilán do que se vai traer o que non se vai traer e a min gardo a sensación de que, bueno, van ser como as do ano pasado e tal, ou as do dez anos porque aquí as festas sempre máis ou menos son iguais non cree que habría que aplica, empezar a aplicar un, un I más D para as festas para, para que cambien incluso o mellor profesionalizalas máis, o sea, de que non haxa tanto amateurismo desde o punto de vista de, de, unha xestión eh, eh, para atraer novas cousas e atraer máis xente. Creo que desde o punto de vista de a xestión das festas son iguales eh, durante moitos anos. Non? Eu participei na, na organización das festas durante seis ou sete anos e non mudaron nada, isto falando dos anos 80, e non mudaron moito. Habría que buscar novas fórmulas para, para fazer as festas. Pois non saber todo, admitir todas as propostas que axuden a impulsar o San Froilán máis, porque evidentemente falar de Lugo sin falar do San Froilán sería impensable, igual que esa outra cita xa referencial que temos na cidade como Ar de Lucus, e creo que son dúas citas eh, moi importantes para a cidade, pero xa o San Froilán é algo que forma parte da propia cidade, non? E sería impensable, pois eso, falar de Lugo sin facer mención expresa do San Froilán. Todo aquilo que pode axudar a dinamizar, a potenciar a poñer eh, a Lugo no mapa internacional eh, a través do San Feilán, nos aceptamos todos. Despois hai que pensar que, claro, ao final non deixan de ser pois, pues, eh, unhos días eh, de lecer, unhos días de, de, ocio, na que eh, hai que pensar pois, pues, en todos os sectores, en todas as cidades, en todos os gustos, eh, que debe de ter pues, un pouco para todos os públicos e eh, ao final ese denominador común pues, eh, o que fai que ao mellor parezca ¿no? que son eh, iguales pero creo que se foron cambiando moitas cousas mantendo as tradicións ¿eh? porque habrá, aí xente tamén que ao mellor dice Bueno, pois pues, mellor no seu día se si tiña, pois, pues, eh, sentido ese desfile de gando e tal. Eh, outra xente que o ve que non se debe de perder porque tamén é algo moi identitario, e que eran feiras e festas, non só festas. Claro, eh, xo da feira, pois, pues, xa non ten ese valor, pero eh perder esa parte, eu creo que sería non sería positivo nin bon, non? Porque é algo identitario noso e a parte é poñer en valor tamén o rural do que falábamos fai un momentiño, tan importante para o crecemento, non podemos pensar no crecemento de Lugo sin pensar nas 54 parroquias do rural. Ben, pois pues, ata aquí a conversa con Lara Méndez, alcaldesa de Lugo, agradecerlle que viñera hoxe a gastar os nosos estudios e emplazámola en calquer outro momento. Pois pues, estaré encantada de volver aquí a pasar uns minutos con vos. Moitas gracias. E a vostedes, eh, emplazalos logo desta primeira eh, entrevista as que van a seguir ao longo destes meses. De Primeiro vamos a encarar as entrevistas de cara ao municipal e ao provincial, pero de seguido veñen as eleccións xerais que eh, os candidatos e candidatas eh, da provincia de Lugo pasarán tamén pol, pola nosa mesa de redacción para contarnos os seus proxectos e as súas inquedanzas de cara a esas eleccións que van a ser de grande importancia porque poderían ser unhas eh, eleccións que... Eh, a modificar a constitución nada máis e nada menos. Eh moitas grazas e eh, ata o próximo programa.